María Elena Abal, acción. A Elena Vázquez Abal diagnosticárona aos 23 anos esclerosis múltiple. Dende entón finalizou a súa carreira, fixo e aprobou as oposicións como docente na Universidade de Santiago de Compostela e tamén, ademais, é vicedecana na Facultade de Matemáticas. No ano 1983 licenciouse en Matemáticas pola Universidade de Santiago de Compostela, tamén coñecida como USC, presentando a tesina de licenciatura. Sobresaíte na materia da divulgación, creou cursos para a materia como unha andaina pola matemática, topoloxía dos espacios euclideos, etc. A súa labor investigadora céntrase na xeometría diferencial. Foi membro da Comisión de Mulleres en Matemáticas da Real Sociedade Matemática Española. O que máis me chamou a atención dela é que tendo tantos logros como ten ela, pois que non é tan recoñecida como outras persoas. A min o que máis me sorprendeu foi que apoia a muller nos perfis de matemática e científica 2.